Obviamente aquí opinamos todos, todas as opinións son respetables, salvo É respetuoso. homofobia, machismo e todas esas cousas, eso non é respetable. Sinto moito, pero eso non é respetable. É o que pasou con Borja, vamos, eu condeno desde aquí, vamos, que me parece que hai que abolir todas esas cousas, temos que sinalar a ese tipo de xente. Solo quero deixar unha reflexión. Falamos de que hai que erradicar certos comportamentos no fútbol. Non acabo de estar de acordo, porque estou seguro de que hai cousas que en Balaidos non pasan e hai outros sitios nos que pasan de forma recurrente. Que se fan mirar sociedades, cidades. Entendo por onde vas. Pero bueno, que todo o mundo sempre ten algo que mellorar. Sei que está claro, pero sospeitoso habitual non é o fútbol, non é o fútbol. Correcto, estou de acordo nisso, estou de acordo. Yo me que Isto non se di en ningún lado, Entonces isto é algo que se lle pode dar exemplo a un neno e que un tío che este chamando maricón cando ten. Pero que esa macarrada, Mario, esa macarrada non pasa en ningún lado. Pareceme gravísimo. Tú, en cuántos campos de España ves que haxa 4 ou 5 tíos gritando barbaridades? A Borja Iglesias, que non che pode gustar a súa maneira de pensar, pero non é un tío que confronte, nin... Ti pensas que desde os principios do mundo do fútbol se fomentou desde os equipos de fútbol a violencia en xeral? No, cantos anos pasaron habendo grupos radicais violentos en cada equipo? Moitos. Simplemente hai xente que aproveita o mundo do fútbol para liala. A buen entendedor, puntos suspensivos, pouco máis hai que decir.